Galicia, na zona costeira, non somos mar, somos actividade económica vinculada ao mar, e a nosa forza. As mulleres sempre xogaron un papel moi relevante. Sen o traballo delas non habería sector económico vinculado ao mar. Certamente, como acontece en casi todo, pois invisibilizadas, pouco valoradas e normalmente con moito traballo para ocupar lugares de decisión en cada unha das actividades vinculadas ao mar. Carmela, eu sempre digo que a nosa madrina da Fundación da Pesca do Marisqueo, a Fundamar, han confiado sempre en noso traballo e desarrollando e fiando redes este proxecto tan bonito para poner en valor o traballo silencioso das mulleres. Documenteime, pasaronme moitas fotografías de embarcacións, de das patelas, todo o que se usa, non? Na labor deste traballo. E é un pouco a referencia desas mulleres columna que sosteñen o peso do mar, non? Un pouco a forza feminina do mar e que, bueno, que espero que quede aquí representada. E que saiban que imos seguir ocupando máis espacios, porque é imposible parar o máis xusto que existe no mundo, que é perseguir unha sociedade igual para todas e para todos, para todos e para todas.